Escena 6. Os raros somos boa xente. É martes na hora do recreo. Anxo está nunha das mesas da biblioteca esperando a Salva. Atópase tan nervioso que non sabe como sentar e varía de postura continuamente. Cando el entra, pilla no medio dun deses cambios e a el, tan aloucado como a de costume, cae o libro de texto ao chan. Vaya, non te esperaba. Ben, sí que te agardaba porque quedamos aquí. O que quero dicir é que non te esperaba que chegases tan pronto. Crin que ias estar coas túas amigas e iso. E porque ia estar coas miñas amigas e quedei contigo. Iso tamén é verdade. Se ches o caderno, claro. Claro. Onte pediche un desexo. Un sí. E ti? Crees que se van cumplir? Eu dubido que os meus se fagan realidade. Iso non o sabes. Mellor empezamos con isto, a ver se consigo acertar con algún sintagma para variar. A mellor non tería que dicir o que vou dicir, pero creo que yo vou dicir, sí. Eu, a ver, que non é que quero que penses mal, é iso. Pero é que non sei como, pero quero dicir. Dicir que? Que notei que, a ver, non te enfades nin nada, pero como se sempre estuveras un pouco triste. Non o digo porque te vixíe, nin porque te mire todo o rato, porque apenas te miro, en serio. Pero cando te miro é como se che pasara algo que non queres contar. Eu non pretendo pedirche que me contes, de veras. O primeiro, porque non falamos en todo o curso e sería moi raro que me contaras a min. E o segundo, porque eu tampouco conto todo. Ben, a Marc e a Ricky sí, pero é que eles son como se fose eu mesmo. Os amigos son iso, non? Como se tiveremos máis eus. Eus. O que quero dicir é... que... Sí? Que se precisas contar o que che pasa, eu escoítote. E que son unha tumba, iso. Iso é o que quería dicir. Que precisas unha tumba. Perdón, un amigo. Pois que contes comigo. Sabes que é un pouco raro? Raro. Sí, e iso é guai, porque eu creo que tamén son un pouco raro. Entón, vasmo contar? Veña, bótame un cable coas oracións, que o recreo pasa voando. E se che digo que se non mo contas non che axudo? Non te creería. Ai, non? Non, E por que non? porque os raros somos boa xente. Non yo direi a ninguén, en serio. Pero por que queres sabelo? Porque se pode axudar, non? A axuda precisoa con isto. Solo con isto. A mellor se o dixen voz alta, vaise. Ou pesa menos. A min pásame moito. Mira. Cando calo é como se levara unha pedra enorme. E cando falo... ¡Canasta! Ves? De verdade que non queres tirar ben lonxe a túa? Veña, queres probar? Poñémonos xa co exame. Vale.